Noso Consello de Pais, como a cada sábado, un tema ben complicado para os pais. Eu non quero pensar no momento en que os meus fillos collan teléfonos, redes sociais, entranme suores fríos. E menos cando o pai ten diante o propio teléfono móvil, que a ver como lle prohíbes ti tamén a un cativo cando ti fas exactamente e pecas exactamente do mesmo. Xa sabemos o que pensan os australianos, sabemos o que pensan os pais galegos, pero que pensan os verdadeiros damnificados neste asunto, que son os rapaces? Pois nós fomos ata un instituto a preguntarlles. Respostas positivas, negativas, pois imos velo. A medida australiana de prohibir o acceso ás redes sociais aos menores de 16 anos abre novamente o debate a nivel mundial, pero é que disto non falan soamente pais e nais, tamén o fan os adolescentes. Pero que pensarán os galegos e galegas se de repente lle quitan as redes? Sei, cantos anos tes? 16. 16. Tes redes sociais? Sí. Con que idade as fixeches? As fixen con 11, 12 anos. Pediches permiso a teus pais ou fixécheles en que se desen conta? Más ou menos sabían, pero tampouco lles gustaba moito. Rubén, coñecías esta noticia de Australia? Non, a verdade é que non, me acabo de me enterar. Pareceme un pouco forte e que non lle vexo moito sentido. Pareceme unha boa medida, é que aquí en España pasa moito que hai moitos menores de 16 anos que teñen redes. Non estás de acordo con esa lei? No, a verdade que creo que pode marxinar a moita xente, que se poden sentir máis excluídos, como todo mundo ten, ao final de repente non ten nadie, ou si es. Vos credes que os adolescentes tedes certa presión por estar en redes? A verdade é que sí, porque se ves a toda a xente que fala sobre unha cousa que pasou en redes así, pois queres sabelo, entón... A ver, a mí en sí non me afecta mucho esa presión, pero existir existe y mucha gente lo va a hacer por eso. E unha vez que estás en redes, hai comparacións, inseguridades... Sí, moito, o sea, hai moitos estereotipos, crean moitas inseguridades, sobre todo, pues, a ver, a chicos tamén, pero maiormente nas chicas, que ven corpos idealizados, ou isto é o adecuado, e ao non telo, ou non verse ben, pois crean moitas inseguridades, a verdade. ¿Poñeríala aquí en España? Yo diría que no, estamos ya muy acostumbrados a las redes sociales para cancelarlas así de repente. Pareceme un pouco mal porque priva a xente de poder ver o mundo exterior. Se esta lei a puxeran en España e coincidise que ti tiñas 13 anos nese momento, farías a trampa para facer a conta ou non? Pues sinceramente sí, ya mucha gente lo hace. A verdade é que sí, porque non lle vexo perigoso. Pero o mellor é porque non me pasou a min nin a nadie do circo. A ver, é que seguramente a xente o faría igual, aunque estivese prohibido, e se, ao fin e ao cabo, se toda a xente o fai, o vou acabar facendo, aunque non sexa o adecuado.